Na súa liña de compromiso co medio ambiente, a Asociación Amicos desenvolveu unha nova iniciativa para investigar e sensibilizar sobre o cambio climático. O proxecto Climability consistiu na realización dun estudo sobre o cambio climático en dúas comarcas tan diferentes como Barbanza e Verín, co fin de artellar solucións baseadas nos recursos naturais. A base destes proxectos que están financiados e a Alianza Grande por unha parte que a Fundación Biodiversidade, que a Oficina Española de Cambio Climático, e por outra parte que a Fundación Juana de Vega, ten uns datos serios co que empezar a traballar en pequenas solucións, sobre todo como son illas climáticas, falar do incremento das reservas de auga, falar tamén dos efectos e de como van a ser estes efectos e estas olas de calor que vamos a ter, a duración que vai a ter, e, sobre todo, para nós, como lle vai a afectar isto ás persoas máis sensibles, ás máis frágiles, neste caso, as con discapacidade, xente maior, e que mecanismos hai que ter e, sobre todo, que sistemas de alerta temos que ter. O estudo realizado pola Fundación Juana de Vega centrouse nas zonas máis afectadas polos incendios e a erosión, propoñendo distintas medidas de prevención. Valoramos as zonas con moita pendiente, que gran parte a comarca de Barbanza ten comunidades de montes veciñais en común que aglutinan moita superficie, entonces nas zonas con máis pendiente de erosión, con máis afectación de incendios, pois actuar nas ribeiras dos ríos para evitar unha contaminación de augas, que tamén estamos vendo que a menores precipitacións, a menores reservas e aumento de turismo pode ser o día de mañán un problema, e tamén frenar ese arrastre de cenizas en cantos incendios forestales e a súa vez facer esa prevención servindo como barreira natural. O proxecto incluiu tamén a elaboración dun mapa con illas de calor nas que se recomenda a creación de zonas verdes e plantación de vexetación.